porque, mirad, cando se fan as cousas poñéndolle esfuerzo detrás e poñéndolle cariño, pois non hai palabras que decir. Para mí é unha cousa moi bonita, a mí enche o corazón, pois ver os nenos aquí ao meu lado, ver os nenos que cantan, ver os nenos que adoran a Jesús, e verlos a eles, e ver que a nosa fe non se apaga, e ver que a nosa fe vai a continuar, mellor ou peor, pero vai a continuar. Porque mirad, do que están vivindo hoxe, acordaránse dentro de anos. Se cada un de nós pensamos en eso, as cousas que fomos vivindo na nosa infancia, pois hoxe acordámonos e intentamos volver sobre elas. Pois que o esforzo que estades pasando, que nos estades preparando, que Dios polo premio, e a eles, pois que nunca lles falta ese ánimo de poder cantar. Hai que animalos a que sigan cantando, a que lle poñan máis forza, pero a min encheme de alegría, pois telos aquí e escoitalos cantar. Eu pido-vos un último aplauso para eles, en agradecimiento, para que eso os anime a vir, a cantar e a facer moitas cousas. Vale. Pues ahora sentados un poquinho que van a estar outro.